Son as precursoras da nosa cultura. Adolfina e Rosa Casás cantaban en Cerceda, Eva Castiñeira facía en Muxía e Manuela, Teresa, Prudencia e Asunción foron as últimas integrantes das Pandereteiras de Mens, en Malpica. Cantareiras. Elas personifican a nosa lírica popular oral, a quen se lle dedican as letras galegas deste 2025. E a música nada nas vilas e nas aldeas para acompañar o traballo no campo, nas fías ou nas segas. E tamén para amenizar comidas, ceas familiares ou festas populares. Forman parte da tradición oral, aquela que non se escribe, pero que permite manter viva a nosa identidade. Hoxe a nosa cultura ten a sorte de conservar milleiros de cantigas. Non é unha casualidade. Agrupacións culturais, músicos e artistas que durante anos puxeron a gravadora en man e percorreron Galicia en busca de mulleres e homes que lles puideran transmitir músicas e coplas. Así, recuperaron melodías que se terían perdido para sempre. Debemoslle a todas elas gran parte do noso legado cultural, do que hoxe tantos intérpretes beben. Cantareiras e pandereteiras que coas súas coplas transmitiron cultura e tamén idioma. Somos hoxe Memoria Viva. Elas simbolizan a influencia e a pegada da nosa música tradicional. As pandeireteiras aí as veñen de Toutón, un grupo originario de Toutón, en Mondariz, que Fátima inspirou o mismísimo Tangana. Fátima, compañeira. Estades gozando, deleitándovos con esta música, este cantar popular homenaxeado, como dicimos, efectivamente, a poesía popular oral este ano nas letras galegas, as nosas cantareiras. Maravilloso traballo. A ver que falo aquí con Monse. Vente por aquí, vamos por aquí con Monse. Dicía Rocío, bueno, tivestes a honra, o placer, o gusto tamén tivo Zetangana de, bueno, de facervos un videoclip, te participastes, non? Bueno, participamos un pouco no que foi o himno do centenario do Celta. Tivemos a sorte de recibilo aquí en Toutón. E bueno, un pouquiño do noso, disto que vedes, pois está aí reflexado. Mirade, tiñades que ser homenaxeadas, isto tiña que ser así. Bueno, este ano personificas en 6 cantareiras, pero a homenaxe para todas vos, obviamente, inclúeme tamén, como cantareira que son, era necesaria, verdade? Eu creo que era necesario hai bastante tempo xa. Hai bastante tempo xa porque xa son moitas as que non están. E elas realmente, eu xa son un pouco relevo xeracional, pero elas realmente, pois, viviron aqueles seráns da súa mocedad, que era, como din aquí, o divertimento que tiñan. Mira, imos preguntar a elas, graciñas Monse. Mira, falamos, por exemplo, aquí vente para aquí conmigo, Hortensia. Eu son Adelina. Adelina, vese, que xa me aprendí os nomes. Eu son a máis noviña. Eres a máis noviña. Pero eu andivo moito en coros, e por aí tamén, agora non. Mira, Adelina, que falaba Monse, vos, no serán que facíades por aquela época? Pois vamos a bailar, e pois aprendemos a bailar e así. E nós queríamos, gustaban os mozos que viñan de fora, e nós queríamos namorar co eles. Eu metíame na esquina porque non quería ir tocar a pandeira, eu quería bailar. Porque me gustaban aqueles mozos vos, pero que foron de aquí, bonitos. E facíanos unha festa para rapatos pequenos, e iso para todo. Había así, luces de carbur que non había como agora, a luz eléctrica. Home, agora non. E facían as casas de colmo, depois viñan os mozos de fora queimados, se non lle verbella a coisa, como eu non me gustaba, non che vou. Tiñas que estar ali toda a noite arrimada, que non che deixaba. Menudas festas, Graciñas, Adelina, que imos falar aquí, desmo despedir ca máis noviña do grupo. Vente para aquí conmigo, Hortensia, ti si queres Hortensia, a máis noviña do grupo, queremos despedir contigo. Cantos anos tes? 89 e ano no 90. 90 anos. O 13 de junio fago 90. Que bo labor facedes conservando esta sabedoría popular, verdade? E agora non teño ido a parte ninguna, non sabe, non. Dende que deixarámoslo o profesor faleceu, e xa non puxo máis na má pandereta. E sigues tocando 90 anos despois, E que así siga sendo, Bueno, despedimos, graciñas, ponte aquí no grupo e despedimos. Como vou despedindo, se non eu cantareira tamén dende sempre? Doulle aquí o micro a Lola e despido tocando, compañeiros. Menuda bonita homenaxe, verdade? Aguanta o micro, Lola. Graciñas.